Bueno, pois bons días de novo a todos e a todas. Parece que xa temos conexión en streaming para poder garantir que o pleno sexa público e, polo tanto, con todas as garantías, despois de que o secretario teña feito xa comprobado pois os requisitos. Creo que se nos escoita por parte de todos e de todas, imos dar entonces comenzo a esta sesión plenaria ordinaria dentro todavía das situacións atípicas que nos está tocando vivir por esta situación de COVID. Esperemos que en breve podamos xa recuperar as sesións ordinarias e presenciales, non como esta que sendo ordinaria sigue sendo telemática, e que podamos ir volvendo á normalidade. Unha normalidade que é tremendamente necesaria para seguir avanzando como sociedade en un momento que hoxe tamén nos despertábamos con unha nova que de materializarse pode ser lesivo non só para unha comarca da nosa provincia, senón para todo o territorio, e nós como capital da provincia, pois evidentemente, pois nos facemos partícipes desta triste noticia e sumaremos para aportar todas as solucións posibles en un momento onde a unión de todas as institucións é imprescindible. Estamos a falar, a referir a situación de Alcoa. Evidentemente, creo que hai que sumar por parte de todas as institucións en un momento, xa digo, tremendamente delicado que se ve agravado por esta situación de crisis económica que continúa despois desta crisis sanitaria. Vamos, entón, como decía, dar comenzo a este pleno ordinario do mes de maio, co orden do día establecido, e empezamos polo primeiro punto do orden do día, secretario. Buenos días. Punto primeiro da orden do día, aprobación da acta correspondente á sesión ordinaria do excelentísimo Concello Pleno celebrado o día 28 de novembro de 2019. Algúnha puntualización á acta? Non, entonces damos por aprobada por unanimidade a acta correspondente á sesión ordinaria do día 28 de novembro de 2020. Pasamos ao segundo punto do orden do día, secretario. Punto segundo, solicitudes de bonificación na cota do imposto de ben inmobles referidas a actividades económicas agrarias ou gandeiras pertencentes ao sector primario, para que sexan declaradas de interese e utilidade municipal polo Pleno. Procedemos entón á súa votación. Votos a favor da proposta. Unanimidade, 25 votos a favor. Pasamos aos seguintes puntos do orden do día, que tal e como establecimos na Xunta de Portavoces, vamos a facer un debate conxunto do punto terceiro, cuarto, quinto, sexto e sétimo, e despois procedemos á súa votación individual. Polo tanto, iniciamos previamente o debate da mesma, pasándolle a palabra 3 minutos de intervención á concelleira portavoz do Goberno, a concelleira de Economía, Paula Alvarellos. Bos días. Presentamos 4 expedientes extrajudiciales de crédito para a súa aprobación por unha cuantía de 278.761 euros. Trátase fundamentalmente de gastos devengados en exercicios anteriores e correspondentes a facturas que, como se pode ver en cada un dos expedientes, son fundamentalmente de consumos eléctricas e de gas. A demora, esta incorporación tardía, débese fundamentalmente a demora na revisión destas facturas e a complexidade que teñen. Moitas veces hai unha demora na propia remisión das facturas e outras, aínda que se remitan de maneira teñen algún defecto e, polo tanto, ao ser incorrectas, deben devolverse para correxir. Tamén teñen moita complexidade na verificación, pero precisamente coa declaración do estado de alarma, o obxectivo prioritario da miña concejalía era os pagos aos proveedores. Pagos aos proveedores para inxetar liquidez e poñer a disposición efectivo de diñeiro ás pymes, autónomos, ás familias, aos veciños e aos proveedores. Por iso fíxose, desde o primeiro momento, adotáronse medidas que, sobre todo, eran simplificación dos trámites. Así podemos poñer como exemplo a simple circular que se editou desde a miña concejalía para priorizar esta conformación de facturas, fundamentalmente destes consumos, de aí que veñan neste momento moitas delas. Así como decíamos no pleno anterior, fai agora un mes, que en ese momento o esforzo que se fixo
por parte dos funcionarios co teletraballo chegouse a unha cantidade de 3.000 facturas, máis de 11 millóns e medio de euros abonados, neste momento superamos os 17 millóns de euros. É dicir, estamos facendo un esforzo impresionante para poder solventar esta disfunción. Como dixe, existiu unha simplificación de trámites para poder leválo a cabo e o esforzo dos traballadores co seu teletraballo. Este era un obxectivo prioritario con esta crisis sanitaria mundial e, polo tanto, económica, tratábase de ter unha capacidade de reacción para a altura das circunstancias e para solventar estes problemas. Outro punto que se somete á aprobación é o Plan Económico Financiero, que analizada a situación económica da corporación derivada da liquidación do orzamento do 19, pode afirmarse que as magnitudes orzamentarias son claramente positivas. Dispónse de un considerable remanente de tesourería, cúmprese además co obxectivo de estabilidade orzamentaria, cúmprese co período medio de pago e tamén coa sustentabilidade financiera. Incumpriose a regra de gasto solamente por dúas razóns, que foron vostedes. Moi ben, acabou o seu tempo, non sei, está escoitando, poderá continuar no segundo turno de intervención. Moitas grazas polas intervencións e agora turno para a portavoz de Cidadáns, 3 minutos, para Olga Lozao. Bueno, pois en relación aos expedientes extraxudiciais, pouco novo hai que decir que non sexa reiterativo. Siga a ser un mal endémico desta administración que un ano despois de vostedes, señor Alvarellos, ser responsable da xestión económica, pois aínda segue sen resolver. Non dubidamos do seu empeño, das súas boas intencións, pero agora non ten moitos argumentos que resulten cribles. E voulle dar algúns exemplos, aparte das decenas de facturas que hoxe traen aquí. Segundo consta no informe de morosidade do primeiro trimestre do 2020, do que hoxe se dá conta neste pleno, con vostede xa ao mando, podemos comprobar como só se pagaron en prazo o 19% das facturas, pagadas fora de prazo o 80%. E un período medio de pago de 104 días, no que nun momento de crise como o agora estamos atravesando, pois resulta totalmente inadmisible. Se o comparamos co do primeiro trimestre do ano pasado, cando a súa antecesora xa estaba pensando máis en Madrid que en Lugo, apenas hai diferencias. Pagadas en prazo, un 18%. Fora de prazo, 81%. Salvo que o período medio de pago pois estaba en 70 días. Non vemos por ningures que se este tratando de correxir esta situación, polo que pola nosa parte seguiremos tendo a mesma posición. O compromiso asumido por vostede aínda non amosa síntomas de recuperación coa que se comprometeu, e esta debería ser unha das principais prioridades na súa área de xestión. Hoxe tamén traen a este pleno a aprobación dun plan económico financiero por incumprimento da regra de gasto. Apenas execución do orzamento de 2018, ese orzamento que a alcaldesa Lara Méndez puido aprobar do mesmo xeito mediante unha moción de confianza moito antes para executalo en tempo e forma, pero non lle apeteceu. Isto fixo que o goberno fose moito máis optimista para o 2019, incorporando cartos sen ningún tipo de previsión. Exemplo diso pois son os 500.000 euros para o edificio verde, que aínda un ano despois segue no limbo, a obra faraónica da pasarela, que tampouco se iniciou, a penalización de Quiroga Ballesteros, que vostedes anuncian de novo logo de facelo por primeira vez en 2017, ou a partida que ano tras ano se repite para a praia fluvial. E poderíamos seguir poñendo moitos máis exemplos. E tamén, como aconteceu no plan aprobado no ano 2017, de seguro que inflúe a tramitación dos expedientes extraxudiciais de crédito que, en lugar de menguar, siguen incrementándose ano a ano. Como vostedes orzamentan, pero non executan no ano, seguirán vostedes incrementando remanentes e incumprindo reiteradamente a regra de gasto. Xa sabemos que é unha lei moi discutible, pero é a que hai, e a súa obriga é cumplirá. Non seguir cargando de traballo burocrático os traballadores municipais co enredo que supón dar conta do cumprimento deste plan e ter que pedir informes e autorizacións para tramitar convenios ou subvencións á Xunta de Galicia ou ao Ministerio de Facenda, que é unha das consecuencias máis importantes que ten a súa entrada en vigor. Este plan é unha obriga legal e non é obxecto aquí votar en contra, pero sí poñer o acento sobre o porqué da necesidade da súa aprobación, que responde única e exclusivamente á incapacidade amosada nos últimos anos a cumprir cos compromisos que vostedes adquiren coa aprobación dos orzamentos. Moitas gracias. Pois turno agora para o portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, alcaldesa.
Bueno, en primeiro lugar, agradecer que finalmente se decretase o luto nacional e mostrar de novo o noso máis profundo respeto ás case 30.000 víctimas do coronavirus e o noso apoio a todas as familias. Por desgracia, aquí no Concello de Lugo seguimos instalados no permanente día da marmota e de novo volven a traer a este pleno recoñecementos extraxudiciais, reparos de legalidade, por non tramitar en tempo e forma e, sobre todo, por non pagar en tempo e forma a proveedores deste Concello. O primeiro recoñecemento é por valor de 291.000 euros, con facturas como algunha do ano 2017 por comunicación, por labores de comunicación, é dicir, casi non pagan nin a súa publicidade. Temos tamén facturas de mantemento de ascensores ou incluso a reparación dunha porta. Decía agora a concelleira que era difícil saber se se levaran a cabo estas tarefas. Hombre, non creo que sea tan difícil verificar se unha porta funciona ou non despois de ser reparada. Traen centos de facturas do seu trending topic particular, que é non pagar a electricidade, non pagar a luz. Non sei como a día de hoxe temos luz neste concello ca xestión económica que están levando a cabo, con facturas incluso sen pagar do ano 2018. 2.900 euros cun reparo de legalidade por facturas de cronometraxe de probas deportivas e de aluguer de maquinaria. É tan difícil saber se se alquilou unha máquina ou non se alquilou a unha ferretería. Tamén reiterou o interventor de novo no seu informe que seguen saltando a lei a torera, que seguen sin facer procedementos de contratación adecuados, que non cumplen os trámites legais e que a lei non vai con vostedes. A impunidade socialista que queren implementar dende Madrid co seu goberno social comunista parece que é a mesma que levan meses ou anos aplicando aquí no Concello de Lugo. E isto é unha liña por onde non debemos seguir. Levan outro recoñecemento máis co reparo de legalidade de casi 23.000 euros e incluso con facturas tan chamativas como unha comida de 2.000 euros que, según a concelleira, tamén é moi difícil saber se comeron ou non comeron ese día para poder pagar o hosteleiro ou a empresa de catering. Non pagan tampouco as subvencións nominativas de servicios sociais do ano 2018. Están vindo a pago neste pleno as facturas do ano 2018. Esta é a realidade. As subvencións nominativas do 2018 veñen a este pleno. Non pagan a naide, non pagan a autónomos nin a proveedores e tampouco pagan as axudas de servicios sociais ás entidades sociais. Isto é a realidade dun goberno socialista ou que se di socialista. E o informe de morosidade que le ven tamén como dación de conta este pleno deixo perfectamente claro. Demostra que son uns morosos con todas as letras, que son uns incumpridores natos. Sacou o peito a alcaldesa durante o estado de alarma dicindo que iba a pagar en 2 meses, que iba a incumprir a lei e pagar en 2 meses as facturas de proveedores, pero que nin sequera foi capaz de incumprir a lei neste sentido, porque despois a realidade é que o período medio de pago pendente é de 192 días, máis de 6 meses. Esta é a realidade. A realidade é que 81% das facturas se pagan fora de plazo neste Concello e a realidade é que a día de hoxe, según este informe voso que traedes hoxe a este pleno, hai 4.794 facturas. É dicir, casi 5.000 autónomos e empresarios desta cidade teñen facturas registradas neste Concello, proveedores deste Concello, por valor de casi 10 millóns de euros e non se lles paga, a pesar de que hai 51 millóns de euros en contas bancarias. Moi ben, moitas gracias. Pois iniciamos a segunda quenda, minuto e medio para a portavoz do Goberno para a Consellería de Economía. Bueno, volvo a repetir que, como xa dixen no pleno anterior, señora Meijide, que non hai peor sordo que o que non quere oír. O que está claro que se fixo un esforzo impresionante e así está reconocido por a nosa sociedade lucense, a cal nos dedicamos, non como outros, en corpo e alma. Desde o día 15 ás 9 da mañán, todos traballando, todo o goberno traballando, outros ni estaban nin os esperamos, nin apareceron. Pero nós sí que fixemos un esforzo impresionante de pago de facturas. E nosa situación a día de hoxe é estar inxetando día a día cada unha das solucións que estamos adoptando de diñeiro e poder salir desta situación aos veciños e veciñas de Lugo. Volvo a repetir algúns datos, solamente para que os teña claros, están no informe de intervención. Cumprimos co principio de sustentabilidade financiera, con un índice de endebedamento a 31 de 12 de 19 do 0%, é unha carga financiera do 0%. Si é certo, como decíamos, que existiron dúas razóns por as que se incumpriron a regra do gasto. Primeiro, a execución do orzamento do 18, que non teño nada que contarlle. Vostede sabe precisamente por que entrou en vigor ese orzamento no mes de maio do 18. Despois de moitos intentos de aprobar ese orzamento. E como consecuencia delo, hubo que incorporar remanentes ao orzamento do 19. Polo tanto, non... Moi ben, acabou o seu tempo. Moitas grazas.
Segundo turno de intervención para a portavoz de Ciudadanos. Perdón, segundiño, señora Luzao, que non se lle escoita. Segundo. Agora. Señor Alvarellos, o orzamento de 2018 non se aprobouse en maio e aquí tamén están os seus socios de goberno que o poden ratificar, porque o primeiro que hai que facer para aprobar un orzamento cando se está en minoría é negocialo. E para aprobarlo mediante unha moción de confianza, sabendo que unha moción de censura non iba a salir, podía telo feito a señora alcaldesa xa no mes de decembro ou no mes de xaneiro. Polo tanto, esa non é excusa. A prioridade é poder pagar as facturas en prazo, cousa que non se está facendo. E hoxe ten aquí os informes que o ratifican. Está o informe de morosidade, que ademais se poñemos se comparamos co dos outros anos non variou sustancialmente, están os informes de intervención que lle están dicindo que se siguen a incumprir a legalidade. Vostede fala de que se cumpra a regla de sustentabilidade financiera, pero que se está incumprindo a regla de gasto, que polo que hoxe tense que aprobar un plan económico financiero. Isto é o que hai. Pode vostede dar moitas excusas, pero siguen a ser excusas, non son argumentos cribles porque as probas nos podemos remitir e hoxe, ademais, as se contan nese pleno. Polo tanto, o seu compromiso de poder mellorar na xestión económica aínda queda moito por facer e, sobre todo, e principalmente neste momento, pagar as facturas aos provedores que precisan, hoxe máis que nunca, a liquidez necesaria para afrontar estes meses tan complicados. Moi ben, moitas gracias. Pois turno agora para o portavoz do Partido Popular, o señor Mejide. Señor Alvarez, non hai peor sordo que o que non quere escoitar, pero tampouco hai peor cego que o que non quere ver nin ler os informes que vostedes traen a este mismo pleno. Non pagan, son uns morosos, é a realidade. É que son os informes que vostedes nos presentan a este pleno. 81% das facturas pagadas fora de plazo, casi 5.000 autónomos sin cobrar. Pero díganllo tamén as persoas que solicitaron o plan Reanima nesta cidade. Fai máis de 2 meses e medio, co anunciaron e non pagaron ningún euro, igual que tampouco se están pagando boa parte dos ERTEs do goberno do Estado. Miren, levarían traballando desde o primeiro día, igual que estuvemos moitos membros desta corporación, incluído todo o Grupo Municipal do Partido Popular. Dende o primeiro día, axudando e arrimando o ombro e poñéndonos a súa disposición, pero a súa falta de humildade e a súa soberbia que os caracteriza indigno do posto do que ocupan, non permite que axudemos, non permite que colaboremos, porque non queren escoitar a naide que non sexa o seu propio ego. Axudando desde o primeiro momento, díganllos os autónomos que non lles están pagando, díganllos os empresarios, autónomos e as familias desta cidade que están esperando un plan Reanima que fai 2 meses e medio que anunciaron. Aquí o importante, señor Alvarellos, señora Lara Méndez, non é quen é o primeiro a anunciar algo, non é quen dá o titular máis sonado ou quen vende máis fume. Aquí o importante é pagar, porque as familias de Lugo, porque os autónomos e os empresarios non viven das fotos, nin viven da propaganda do Partido Socialista ni do Bloque Nacionalista Galego. Aquí o importante é pagar en tempo e forma os provedores, os autónomos e as familias que solicitan axudas. Esta é a realidade. Moi ben, moitas gracias. Pois último turno para a concelleira do Goberno, para a señora Alvarellos. Unha vez máis constata, señora Mejide, a ignorancia na tramitación administrativa da que adolece vostede. Está falando do plan Reanima e que de absoluta ignorancia falar de que ainda non se pagou. Existen unhas bases que están aprobadas, que se elaboraron en tempo récord. O día 15 xa estábamos anunciando ese plan Reanima e, por suposto, 20 días de exposición, 20 días para presentar a documentación, mirar toda a documentación, o traballo ímprobo que fixeron os funcionarios. É vergonzoso que vostede poña en entredito ese traballo, señor. Moi ben, moitas grazas. Pois nada, unhas cuestións a comentar. Fala de que non se pagou por parte do Estado todavía, que non se pagou por parte do Concello o plan Reanima, e non dixo nada de se pagara ou non por parte da Xunta de Galicia. Bueno, mellor non se pagou nada porque nada fixo, non sacou ningún programa de axudas directas aos traballadores e, polo tanto, pois aí queda de manifesto quen está ao lado dos cidadáns, quen está pensando e mirando en dar solucións que creo que como debíamos de estar todos en este momento, intentando aportar e dar solucións en un momento tremendamente complicado onde a xente está vendo que pode perder o seu posto de traballo, máis aló de estar un tempo nos ERTES, que pode ser que non regrese ao seu posto de traballo, polo tanto, aí onde deberíamos estar todos focalizando os nosos esforzos e as nosas políticas para intentar contribuir buscando sinergias e sumando entre todos, que é un momento de suma, é un momento onde todos debemos de estar en plan aportar. E dúas cuestións puntuales, porque senón parece que estamos incumplindo ou sacando uns datos que non son certos. Bueno, primeiramente,
señora Luzaro, recordarlle que levamos ao pleno orzamento en decembro. Claro, os plazos son os plazos, os tempos son os tempos, e se vostedes non houberan presentado alegacións, a mellor tiñamos aprobado con anterioridade, máis aló de que en ningún dos momentos do pasado mandato votaron a favor de un solo orzamento. Nin en un solo orzamento dos que presentamos. Por lo tanto, bueno, pois eu creo que tamén cada un terá que facer un análisis interno de os porqués. E o período medio de pago, en este momento, está en 14 días. O prazo legal son de 30. Período medio de pago que nos facemos as contas según os que se establece no marco legal. E, polo tanto, facer outro tipo de contas ou facer unhas contas engañosas co único afán de confundir a ciudadanía, creo que non é positivo. Un momento, xa digo, onde todos deberíamos estar sumando e intentando aportar en positivo. E outro dato, en estes meses temos inyectado liquidez polo pago de facturas de 11 millóns de euros en este concello. Por lo tanto, donde hai cifras e datos, creo que as palabras e o resto sobra. Vamos a proceder entón a votar os distintos puntos. Iniciamos polo terceiro punto, secretario. Punto terceiro, aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos número 8/2020. Votos a favor? ¿13 abstencións? 12. Pasamos ao segundo punto do orden do día. Punto cuarto, aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos número 9/2020, con reparo 21/2020. Votos a favor? 13. Abstencións? 10. Votos en contra? 2. Seguinte punto de orden do día, secretario. Punto quinto, aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos 10/2020, con reparo 27/2020. Votos a favor? 13. Abstencións? 10. Votos en contra? 2. Seguinte punto de orden do día. Punto sexto, aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos número 11/2020. Votos a favor? 13. Abstencións? 12. Non hai votos en contra, entón. Seguinte punto de orden do día, secretario. Punto séptimo, aprobación do Plan Económico Financeiro do Excelentísimo Concello de Lugo 2020-2021. Votos a favor? 13. Abstencións? 12. Pasamos, entón, ao seguinte punto do orden do día, e tal e como tamén acordamos na Xunta de Portavoces, imos proceder a facer un debate conxunto do punto 8º e do punto 12º, procedendo despois a súa votación individual. Iniciamos, entón, o debate con un dos grupos propoñentes, co portavoz do Partido Popular, 3 minutos. Sí. Bo día de novo a todos. Grazas, señora alcaldesa. Unha vez que a situación sanitaria vai permitindo retomar a actividade, desde logo faise preciso que o Concello de Lugo, a igual outras administracións no ámbito das súas competencias, colaboren o tejido empresarial e social para permitir que a actividade fundamentalmente económica se normalice canto antes. É vital activar a economía. Se non somos quen de poñer a funcionar as pymes ou comercios autónomos, non haberá servicios sociais que poidan soster o noso estado de benestar. É necesario un esforzo conxunto de todos, pero os concellos, como administración máis próxima ao cidadán, ten a súa responsabilidade e a súa oportunidade para ser útil. É certo que o Concello de Lugo, sin necesidade de errar mesa algunha,
pode adoptar distintas medidas. Pero entendemos que o máis operativo para que as medidas que se poñan en marcha sexan efectivas é escoitar os sectores afectados e expliquen polo miúdo os seus problemas e aporten as posibles solucións. Logo será necesaria unha coordinación e selección para ver que medidas son máis beneficiosas para o seu conxunto e se poden realizar o apoio do Concello. Non parece xusto que locais que levan pechados máis de 2 meses sin ter ingresos teñan que aboar tasas de suministro de auga, limpeza, recollida de lixo, como cando non fixeron uso destes servizos. O Concello de Lugo activou o Plan Reanima, pero a súa tramitación leva e está a levar máis tempo do desexable para moitas empresas e particulares. Tamén é preciso poñer en marcha medidas de axuda á hostelería e ao turismo. A cancelación do Ar de Lugo é un duro golpe e se lle engadimos a perda da campaña de verán para moitos negocios será un peche casi seguro. Situación similar teñen as pequenas empresas e autónomos, con especial incidencia na construción e os seus afíns. No eido social é importante anticiparse ao que por desgracia vai a suceder. Unha maior demanda dos servizos sociais municipais. Por iso é preciso escoitar os colectivos que traballan nese ámbito para que o Concello dé unha resposta axeitada á necesidade, ben sexa aumentando os fondos ou ben aumentando o persoal. E no eido rural o impacto foi menor, pero tamén foi desigual e houve uns sectores máis afectados que outros. A colaboración do Concello con pequenos produtores pode ser unha gran axuda para moitos deles. Incluso pode permitir asentar población rural e pode ser un revulsivo para o mercado da Plaza de Abastos. E non podemos esquecer a cultura, que tamén recibiu un duro golpe en Lugo coa perda do Ar de Lugo e moitos outros eventos. Dende logo, nós debuxamos algunhas ideas, pero seguro que os que poidan aportar os colectivos serán moito máis caídas para cada un deles. De aí a nosa proposta de creación de mesas sectoriais áxiles, un plan de traballo. Moitas gracias. Finalizou o seu tempo. Turno agora para a portavoz da outra proposta que debatimos, o portavoz de Ciudadanos, o señor Vidal. Hola, muchas gracias. Buenos días. Antes de nada, por supuesto, mostrar desde este grupo la solidaridad con todas las familias que han sido víctimas de esta situación y de la pandemia del COVID-19. Y es por eso que las propuestas que presenta este grupo no pueden ser otras que las que estén relacionadas con las de tratar de paliar las consecuencias de esta tremenda crisis. En este sentido, entendemos que nuestra propuesta, que es la creación de una comisión permanente, es la herramienta fundamental con la que podemos supervisar políticamente el trabajo que se haga, proponer y al mismo tiempo invitar a los diferentes agentes sociales para que participen de una solución que entendemos tiene que ser de todo y tenemos que participar todos. Sin duda, en este tiempo se han visto ciertas carencias del ayuntamiento en un periodo en el que todo lo que tiene que ver con la tramitación electrónica de todas las administraciones ha cobrado una especial importancia, también en el mundo privado, pero en este caso lo que tiene que ver con nuestro ayuntamiento, y sin duda tenemos que incidir en que se debe mejorar esa carencia de administración electrónica, porque tanto en estos meses pasados como en el tiempo que nos queda va a ser una pieza fundamental para el desarrollo y el dinamismo de la economía en Lugo. Por ello entendemos que existen también ciertos problemas ya del pasado, como el tapón de la tramitación, que decimos se puede solucionar o al menos ayudar con la tramitación electrónica, o incluso esos pagos que siempre aludimos de los pagos con reparo de legalidad, que el año pasado llegaron a ser 25 millones de euros. A todo esto hay que sumar todos los problemas y las soluciones que hay que encontrar para este nuevo periodo. Pero es cierto, y en esto coincidimos con la alcaldesa, en que ahora más que nunca es necesario el diálogo, la colaboración y el trabajo conjunto para abordar los cientos de frentes abiertos dentro de esta administración como consecuencia de la pandemia. Entendemos desde este grupo que es una obligación moral de los representantes públicos y una demanda de la ciudadanía. No es la primera ocasión en que este grupo ya solicita una comisión
como herramienta de trabajo conjunto, sin embargo, siempre ha sido denegada. Por ello, ahora insistimos más que nunca en la creación de esta comisión. Entendemos que en un ayuntamiento como el de Lugo, una única comisión que actúe de forma conjunta sobre todos los problemas sería suficiente, porque todos estos problemas, aunque son muchos, van a necesitar de soluciones transversales que entiendo que todos los agentes sociales y los políticos tenemos que intervenir para que las medidas sean más eficaces. Por ello, solicitamos que se apruebe esta propuesta. Nada más y muchas gracias. Bueno, moitas gracias. Pois por parte dos grupos do Goberno, ten turno agora o portavoz do BNG. Ola, moi bo día. Ben, cando estaba escoitando o señor Ramón Carballo explicar esas propostas, pois chamábame algo a atención. E despois de ver, pois era que sí, que era sorprendente ver ao Partido Popular agora propoñer a creación de 5 mesas para explicar seguro que unhas ideas moi interesantes en 5 comisións diferentes, cando había que tomar medidas urxentes. E, de feito, houve varias xuntas de voceiro para tratar de tomar medidas urxentes, pois o Partido Popular non propuxo ninguna. E igual que Cidadáns, por exemplo, si propuxo algunha, pois estou lembrando agora pois algunha referida a educación, algunha referida a mobilidade ou outras áreas que se puderon facer en parte ou non, pero, bueno, sí que se puxeron sobre a mesa, o Partido Popular non puxo ninguna. E un día estaba lendo Lugo News, ata que descubrín que non era Lugo News, que era unha proposta real, que era que o Partido Popular proponía en pleno confinamento pois facer charangas pasarrúas, non? Debe ser que os músicos son inmunes totalmente ao virus, en pleno confinamento pois os poñemos a pasear pola rúa. Parece que o día seguinte se rectificou, entón a proposta do día seguinte foi que había que organizar misas, para tamén que era unha proposta tamén moi importante, non? Para poder levar adiante este confinamento. Bueno, efectivamente, hai lugares onde se poden levar, por eso se fixeron esas xuntas de voceiros, por eso existen comisións, por eso existen plenos. Hoxe, a verdade é que me tería gustado que neste pleno pois houvese propostas concretas para poder levar adiante, pero que a verdade é que vendo orden do día, pois tampouco se aporta algo que poida ser importante, non? E, ademais, vendo un pouco a exposición de motivos e que se explican pois que hai que traballar nalgúns aspectos, tamén vamos a explicar, porque aí na exposición de motivos aparece bastante abstracto, pero sí que se está facendo traballo. Por exemplo, no mercado na Praza de Abastos, a propia concelleira responsable estivo indo case a diario por ali a colaborar no que se precisase, se buscaron medidas de seguridade ou medidas ou protocolos de seguridade. Agora mesmo, pois, sabedes que máis por iniciativa dos praceiros pois se conseguiu levar o reparto a domicilio, tomáronse tamén medidas como a de non cobrarlle o alugueiros durante este período. En cultura, por exemplo, que tamén se fala aí, hai unha importante serie de actividades culturais programadas, porque é un sector que efectivamente está quedando moi damnificado desta crise, porque se paralizan todos os eventos e, por tanto, pues, van ter problemas serios. Entón, se está buscando como repensar todo isto, igual que se está tamén vendo como están facendo noutros sitios, porque vai haber que buscar solucións totalmente diferentes ao que entendíamos polo ata de agora. E aí hai, primeiro, un número importante de postos de traballo e despois pois que a veciñanza de Lugo tamén ten dereito pois a seguir podendo asistir a eventos culturais. Polo tanto... Moi ben. Finalizou o seu tempo, moitas grazas. Pois turno agora para o portavoz do Grupo Partido Socialista, o señor Santos. Moi bons días a todas e a todos. Moitas gracias por este turno de palabra. A verdade é que cando leín as propostas dixen, vou esperar o pleno a ver que é o que expoñen os voceiros que as defendan para tratar de contextualizar un pouco mellor a filosofía ou pretendido con elas. Cando escoitei a intervención do Grupo Popular, ao principio pensei, bueno, tuve a utópica tentación de pensar que se estaba facendo unha referencia ao traballo desenvolto con rigor, responsabilidade e intensidade por parte do Goberno durante o que ten durado a pandemia e que remataría eses 3 minutos de intervención dicindo que, gracias a ese traballo, hoxe estaríamos en disposición de intensificalo e tamén
pois celebrar o resultado do mesmo. Pero non. Simplemente querían situarse ao lado da instantánea de un traballo que deu un resultado, dun traballo que foi pioneiro, para despois volver lo mismo, pois a propaganda, a crítica, o reproche e a facer propostas que non se concretan, a facer propostas que non se sustancian e que moitas delas son inmaterializables. Pero é certo que o goberno, non desde o propio día 15 en que entrou en vigor o estado de alarma, o goberno do Concello de Lugo dende antes tiña traballado. E iso permitiu que fósemos os primeiros en que desplegásemos un plan de protección á comunidade a través de diferentes traballos de limpeza e desinfección que se iniciaron o mismo día do decreto do estado de alarma. Por qué? Porque estaban traballado de antes. Pero nese mesmo intre nos puxemos a falar cos autónomos, os que vostedes apelan que teñamos en conta para dialogar con eles. Coas pequenas e medianas empresas, co comercio, coa hostalería, co sector cultural, co sector dos servicios sociais. Fomos pioneiros tamén no impulso de iniciativas do ámbito social. E iso fixo que Lugo tivese unha resposta moi contundente e moi adaptada ante esta situación. E é certo que en breves días van a cobrarse as primeiras axudas do Plan Reanima, pero poden cobralas porque puideron solicitalas. Outras nin tan siquiera se puideron solicitar. Esa é a diferencia. Eso é gracias ao vigor económico que ten o Concello de Lugo. Eso é resultado da xestión de un goberno, porque a oposición nunca estivo con este goberno nas decisións importantes, nas decisións de calado en política económica. Eses 5 millóns de euros foron o resultado de unha xestión, de unha decisión que se tomou en tempo récord e que se tramitou con todas as garantías para os usuarios. E van a cobrarlas. É certo que nos gustaría habelas pagado xa en maio. Era imposible, seguindo o procedimento administrativo. Pero é certo que me digan vostede en que concello do Partido Popular ou de Ciudadanos poden. Moi ben, moitas grazas. Pois iniciamos a segunda quenda de intervencións. Primeiramente, pois, o portavoz do Partido Popular. Sí, miren, señores do Goberno, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista, nosotros si fixemos propostas. Outra cousa é vostedes tiñan os oídos taponados ou non eran escoitar. Ese é o seu problema. Pero as nosas propostas eran moi concretas para dar liquidez nun momento moi necesario a todos os empresarios e a todos os comerciantes. E a eses traballadores tamén que se axilitara o pago do Plan Reanima. Ousa que vostedes non fixeron. Nosotros non facemos propostas para que queden en papel ou en titular solamente. Nosotros facemos propostas efectivas. Mire, en millor conoce os problemas e as súas necesidades son os sectores afectados. Por lo tanto, é fundamental escoitalos a eles. Se nosotros proponemos a reacción desas 5 mesas, é precisamente para permitir esa axilidade e abordar os problemas da forma máis rápida posible. Tamén lles digo, en especial ao señor Vidal Pardo, e nun principio nós tamén nos plantexábamos unha comisión única, unha mesa única. Pero despois dun debate interno e de falar cos colectivos, a verdad que nos dixeron era moito mellor mesas sectoriales. Por lo tanto, nosotros seguiremos apoiando tanto a súa proposta como a nosa, porque son perfectamente compatibles. Pero dígolles que neste momento hai sectores onde a aportación e a colaboración do Concello é fundamental e non poden esperar. O eido social, o cultural, o rural, o comercio, os autónomos. E moitas veces non é cuestión de grandes partidas económicas, é cuestión de medidas. Moi ben, finalizou o seu tempo, moitas grazas. Turno agora para o portavoz do grupo propoñente, para o portavoz de Cidadáns. Sí, muchas gracias. En primer lugar, simplemente hacer un llamamiento a los que estamos interviniendo en el Pleno para que trate de reinar la concordia, porque, como bien decíamos alguno, creo que es un momento de unión. Y el hecho de querer sacar trapos sucios aquí, además de poco elegante, me parece poco eficiente, porque poca solución se va a hallar desde la discusión o desde el reproche. Entonces, hablando de propuestas, que creo que es para lo que estamos aquí, y haciendo referencia a las palabras del señor Carballo, que por supuesto le agradezco, sin embargo, siento no poder corresponderle, porque aunque efectivamente coinciden en muchas cosas nuestra propuesta,
entendemos que la forma de ejecutarla es lo que difiere y entendemos que la herramienta correcta, como decíamos antes, para llevar a cabo este seguimiento y este control es una mesa única. En esta mesa única tienen cabida todos esos sectores, como ustedes quieren plantear. Sin duda es una divergencia simplemente de gestión que no de fondo, por eso nuestra posición va a ser la de la abstención y en cualquier caso, si prosperara esa propuesta, por supuesto, todo lo que sean órganos de trabajo, bienvenidos sean. En este sentido, simplemente hacer referencia a que efectivamente este grupo hizo propuestas y algunas de ellas que se debatirán luego, como las bonificaciones del IBI o la tasa, que la misma propuesta del Partido Popular recogen, que entendemos que es algo fundamental y que en ese sentido, y ya que el tiempo no me da tiempo, ya que... Moi ben, moitas gracias. Finalizou o seu tempo. Turno agora para o portavoz do BNG, para o señor Arroxo. Estaba agora tratando así de facer un repaso, non? Despois de escoitar a intervención de Ramón Carballo, e a verdade é que non atopei ningunha outra proposta do Partido Popular durante este tempo máis aló das charangas e os pasarrúas. A mí gustaríame que se explicase cales foron, porque é que eu non atopei ningunha. Non é facer oídos xordos, como se di, é que non as houbo. Non as houbo. E despois, a cuestión do que se argumenta de que a creación de 5 mesas se vai crear maior axilidade para tramitar propostas. Eu non sei se isto é algo que se di por bombardear ou porque realmente se descoñece como funciona a administración, porque poñer agora 5 mesas a maiores a funcionar de forma mensual e que iso vai a axilizar as propostas, ou descoñecemento ou se di sabendo que efectivamente non vai axilizar, senón todo o contrario. Temos ferramentas suficientes e por iso tamén houbo as xuntas de voceiros. Houbo este pleno no que podían ir proposicións con propostas concretas e non as hai. É que non hai ningunha. Entón, entendemos que creando 5 mesas se vai mellorar? Eu teño clarísimo que non. Moi ben, moitas gracias. Pois, última quenda para o portavoz do Partido Socialista, para o señor Santos. Pois moitísimas gracias. A verdade é que, señor Vidal Pardo, sabe vostede que a min me gusta hasta deliberar con vostede, pese a estar nunha diverxencia ideolóxica absoluta, non? Pero, contrapoñer esas iniciativas, esas ideas dende o liberalismo hacia o laborismo, seguro que nos enriquece os dous. Pero vostede, despois de escoitar o pronunciamento do Grupo Popular, comprenderá que é moi difícil unha deliberación na que se defende como máis virtuosa ou como única virtude a proposta de 5 meses, pero que igualmente apoiarán a creación dunha mesa única. Eso único que significa é que queren salir na foto, que non queren colaborar, que non queren contribuir, que non queren sumar, senón que queren ter unha relación de asociación deles mismos coa iniciativa que outros ten. E iso, bueno, pois non corresponde en este momento. Estámosles en tempo de traballar moito e barullar pouco. Este goberno, creado cunha perspectiva transversal para poder atender a todos os eidos singularizados do territorio, comandado pola cabeza creatora da súa alcaldesa, fixo un traballo de contacto, de permeabilidade constante cos diferentes sectores e ámbitos productivos, económicos e sociais deste concello, que ten dado como resultado unha serie de iniciativas que foron o principio, que haberá moitísimas máis e sobre as que seguiremos traballando e deliberando. Eso sí. Moi ben, moitas gracias. Finalizou o seu tempo. Último turno de quendas para os grupos propoñentes. En primeiro lugar, 30 segundos para o portavoz do Partido Popular. Sí, mire, señora Arroxo, é no viu e no ve a vostede. O de pisar moqueta asentalle ben, pero non lle asenta así ben aos lucenses. Vostede olvidouse de todo eso e remarcaba ou reclamaba cando estaba na oposición. E, señor Santos, miren, as mesas sectoriais poden ser un complemento perfecto para outra mesa, pero vostedes hoxe non lle están dando aí as costas á proposta nin do PP nin do Ciudadanos. Estánlle dando as costas aos sectores afectados pola crisis en Lugo. Polo tanto, Ben, finalizou o seu tempo.
Última quenda, 30 segundos tamén para o portavoz de Ciudadanos. Muchas gracias. Simplemente insistir en que sería por parte del Gobierno municipal un buen gesto la creación de la comisión única y permanente que este grupo propone, y sería un buen gesto para hacer partícipe a todos en el trabajo de la búsqueda de soluciones ante la pandemia. Por ello insistimos en que esta comisión no impediría ni retrasaría el trabajo, sino todo lo contrario, nos haría partícipes de ello, y por eso entendemos que es interesante. Moi ben, moitas grazas. Nada, puntualizar dúas cuestións. Por un lado, que están creadas xa distintas mesas, por chamarlle de alguna forma. Hai unha interlocución constante, continua e directa cos distintos sectores e o tecido económico da nosa cidade, coa hostelería, coa construción, coas autónomos, coas PEMES, a través da CEL, a través da PEC, a través das distintas institucións e asociacións e entidades que representan a estes sectores. De feito, temos creado unha mesa de traballo conxunta que se creou xa fai máis de mes e medio, e xa digo, máis aló de poñer en común moitas veces distintas cuestións de forma generalizada, o facemos individualizadamente con cada un dos sectores para entender e escoitar as peculiaridades de cada un deles. En función deso se van tomando as decisións que lle corresponden ao goberno, evidentemente, levar a cabo estas decisións e actuacións e execucións das mesmas, pero que tamén se lle deu capacidade a participar aos grupos da oposición en esas 4 xuntas de portavoces que temos realizado hasta o momento e que seguiremos. En todo caso, a oposición ten e debe de contribuir positivamente a facer propostas para contribuir a paliar e axudar a salir desta situación canto antes a través das distintas comisións que xa temos creadas, porque se comentou tamén no transcurso do debate que crear esa comisión axudaría a fiscalizar o traballo. Evidentemente, a fiscalización é unha obriga da propia oposición e para iso ten establecidos eses instrumentos que además establece a Lei de Bases de Réxime Local, se non sería tanto como decir que o marco legislativo está obsoleto, non funciona ou non posibilita a posibilidade de que poidan facer a súa labor de fiscalización, de control ao goberno, e tamén a propositiva que en este momento quizáis é a máis importante, xa digo, ten esos instrumentos creados xa para poder aportar e invitamos a que sigan aportando iniciativas como moitas das que se presentaron, e unha delas que se dixo aquí, que foi a de intentar non liquidar a taxa ou non cobrar os impostos de taxas de lixo e de auga. Hai unha consulta á Dirección Xeral de Tributos, que a propia Dirección Xeral de Tributos dice que estes impostos o de taxa lixo son periódicas e os exercicios bonificacións non se poden rexir en 2020 por devengarse a 1 de xaneiro. Por tanto, nos dixemos que íbamos a estudiar, se estudiou, desde a parte técnica municipal sempre se dixo o que ven a ratificar a Dirección Xeral de Tributos que non podía realizarse e, por lo tanto, buscando outras sempre vías alternativas para contribuir a paliar esta situación que é o que nos está ocupando en estes momentos. Toda a acción que se está levando a cabo por parte do Goberno é para contribuir e sumar para salir canto antes e o mellor posible desta situación de crise. Imos proceder á votación das propostas. En primeiro lugar, o punto 8º, secretario. Punto 8, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á creación de mesas sectoriais para a reactivación económica e social de Lugo. Votos a favor da proposta. Perdón, que me faltou de ver. Votos a favor? 10 votos a favor. Votos en contra? 13 votos en contra. Abstencións? 2 abstencións. Procedemos entón a votar o punto 12º do orden do día. Punto 12º, proposición do Grupo Municipal Ciudadanos Lugo sobre a creación dunha comisión permanente única sobre o COVID-19. Votos a favor? 12 votos a favor, votos en contra?
13 votos en contra. Procedemos entón a seguir o orden do día establecido, que sería o punto 9º. En esta ocasión tamén, tal como se acordou na propia Xunta de Portavoces, imos proceder a facer novamente un debate conxunto da proposta número 9, da proposta 13ª, iniciando pois o debate co Partido Popular, con un dos primeiros grupos propoñentes, 3 minutos. Por parte do Partido Popular, señora Mijide, 3 minutos. Moitas gracias, alcaldesa. Antes de comenzar con a exposición, da nosa proposición avanzar o voto favorable á proposta de Ciudadanos, non só porque é totalmente compatible co que traemos nos hoxe a pleno, sino porque ademais incluso pode xerar unha boa simbiose a hora de aplicalas de forma conxunta. Decir tamén que somos perfectamente conscientes das dificultades para a administración local que supón lidiar coa crise do coronavirus e que son momentos moi difíciles nos que se require, neste caso, moita altura de miras. Mesmo somos conscientes da preocupación do equipo de goberno por esta situación. Incluso ata podemos recoñecer que vostedes puxeron vontade a hora de deseñar un programa como foi o Reanima e outra serie de medidas, pero quizáis un dos principales problemas é que se volcaron máis ou pasaron máis tempo na propaganda que en sacar adiante todos estes proxectos. Aquí non basta con ser os primeiros, nin basta en sacar titulares. O importante é ser os primeiros en pagar, e os lucenses non viven dos posedos de Lara Méndez nin de Rubén Arroxo. Por exemplo, señora Méndez, resulta realmente unha verdadeira frivolidade sacarse unhas fotos nunha barandilla no barrio do Carmen como se fose unha colexiala na primeira comunión, cando realmente isto é algo máis serio. Aquí requiere algo que sea abandonar as superficialidades, requiere de unha vez por todas poñerse a traballar. Cando moitos lucenses non cobraron os seus ERTES, cando hai moitos cidadáns que non cobraron o plan Reanima e cando, en definitiva, teñen necesidades moitos autónomos e empresarios e familias desta cidade. Non rivalicen a ver quen dá o titular máis chamativo nin adiquen máis esforzos ás campañas publicitarias persoais do vicealcalde e da alcaldesa que en traballar por impulsar a economía de Lugo. E, sobre todo, non ninguneen a oposición nin ninguneen a esta corporación e tampouco o grupo maioritario que somos os que lles estamos falando. Miren, dende o Partido Popular, dende o primeiro momento, por moito que o negue o señor Arroxo, porque non ten interés de ler o que se lles presenta, tendeu a man e se puxo a disposición do goberno local. Puxémonos dende o primeiro minuto a traballar e a ofrecer a nosa colaboración. A proba é que incluso no pleno votamos a favor do plan Reanima e ofrecemos os nosos votos se era preciso para ampliálo. Pero vostedes están nesa actitude permanente de negación, nesa actitude de soberbia impropia, como lles decía antes, do seu cargo. A falta de humildade non é boa nestes momentos. Están copiando esta estrategia desa pseudodictadura que está intentando implantar Pedro Sánchez en Madrid. E aquí eso non funciona. É momento de poñernos todos a traballar na mesma dirección, a arrimar o hombro todos xuntos. Carecen da humildade e carecen de transparencia. E é por elo que queremos constituir ou propoñemos este pleno que se constituya unha comisión para combatir, para seguir, para fiscalizar e para combatir o coronavirus e a crisis económica que está xerando. E, ademais, con propostas concretas. Para que digan que non presentamos propostas concretas, van unha serie, unha batería de propostas concretas para debater nesta comisión. Queremos facer un análisis real da capacidade económica e da disponibilidade de recursos no Concello de Lugo. Queremos un plan de choque para animar os emprendedores e para animar as autónomos e as empresas da nosa cidade, con axudas a fondo perdido de entre 5 e 15.000 euros. Queremos ampliar o plan Reanima. Queremos, ademais, axilizar o pago a provedores, pagar en 15 días, o que vostedes non fan. Queremos, ademais, tramitación telemática 100% digital, o que non temos no Concello de Lugo. Ben, finalizou o seu tempo. Turno agora para outro grupo propoñente, para Cidadáns. Ten o turno o concelleiro de Cidadáns, o señor Vidal. Bueno, non son o señor Vidal. Bos días. Bueno, pois agora que a crise sanitaria semella estar baixo control e que pouco a pouco, as medidas oportunas e necesarias, iniciamos unha nova etapa post-Covid, faise preciso poñer a disposición dos lucenses todos os medios e recursos disponibles desde esta administración local para contribuir, na medida do posible, para que os efectos económicos e sociais desta crise poidan ser o menos lesivos. Afrontamos unha crise descoñecida, cos erros e acertos de cada administración, influído sobre todo pola incertidume e polo descoñecemento, e quero pensar que tamén polas boas intencións, pero agora xa sabemos a que nos enfrentamos cunha taxa de desemprego histórica, con familias sen apenas recursos para sobrevivir en condicións dignas e con sectores económicos afogados pola falta de ingresos e polo parón das súas actividades. Xa na primeira reunión que mantivemos os voceiros desta corporación tras decretarse o estado de alarma, desde o noso grupo manifestamos a necesidade de empregar as competencias locais como ferramenta fundamental para paliar
as consecuencias dramáticas que afectan aos nosos veciños. E sí, señor Santos, para atender a man o Goberno en todo aquilo que considerase preciso e necesario. E así o fixemos, solo por recordarlo. Pero dentro desas competencias locais, sen dúbida, as taxas e os impostos municipais son un instrumento idóneo. A xestión fiscal que se manteña nos vindeiros meses deixará claro clares son as preocupacións e prioridades deste Goberno. E non dubidamos que os sectores productivos e económicos da nosa cidade están entre esas prioridades. Somos unha administración, como se reiterou aquí con anterioridade, con superávit, con remanentes de crédito suficientes para poder afrontar nos seguintes meses unha merma nos ingresos municipais. Nunca foi tan importante atender a man económicamente como nestes momentos. Non é o momento de grandes obras nin de grandes titulares, senón de ser a administración que sabe estar cando verdadeiramente se lle necesita. Agradecemos que se tivese en conta a suspensión da taxa de terrazas ou non estar facendo uso das mesmas, pero aínda é posible seguir avanzando nesas medidas fiscais e queremos que se faga tendo en conta sempre as propostas de cada grupo, sen obviar, por suposto, as recomendacións técnicas e os estudos de custes necesarios e precisos. E tamén ter en conta dos sectores económicos da cidade que tamén presentaron as súas propostas. Por iso, hoxe pedimos que se convoque a maior brevidade posible a mesa de ordenanzas para adaptar a carga fiscal ás necesidades sociais e económicas de xeito a explicar. No pasado mes de setembro, señor Varellos, ante a nosa petición desta mesa, dixo que recollía o guante e que a convocatoria. Hoxe, 8 meses despois, e coa situación grave que estamos a vivir, non se pode demorar máis ese compromiso ao non terse feito antes. Porque manter unha postura de diálogo, de traballo conxunto, para sacar adiante o mellor documento posible que beneficie o conxunto ou a maioría dos nosos veciños debería ser unha prioridade nestes momentos tan complicados, deixando ao lado calquera outro tipo de consideracións ou guerras partidistas. Desde o noso grupo queremos que se tomen as mellores decisións que vayan encaminhadas a paliar a grave crise económica da nosa localidade. E por iso pedimos ao Goberno municipal que escoite e teña en consideración as propostas que se traen este pleno porque todos sairemos gañando. Moitas grazas. Pois turno agora para a portavoz do Goberno, a concelleira de Economía, a señora Alvarellos. Moitas gracias. Pois sí, señora Luzao, colleu ese guante e desde logo vou non a cumplir. Próximamente convocarase esa mesa e se lle adiantarei ao largo desta intervención as razóns. A primeira solicitude e a segunda é porque creemos que debe convocarse esa mesa. E así me comprometen. Pero quería contestar ou polo menos matizar a moción do PP. Sorpréndenos totalmente que nos fale de que debemos velar porque o noso concello como administración próxima ao cidadán presta a mellor atención posible e que temos a obrigada a adoptar medidas de impulso na economía local. Eu non sei que pensan que estivemos facendo todo este tempo. 10 semanas, eu non sei que pensan o que estivemos facendo nestas 10 semanas. Desde logo, colaboración deles, cero. Respecto ás propostas, vou a facer unha pequena análise, as que me dé tempo de facer un análisis. A primeira delas, realizar un análise real da capacidade económica disponible no Concello de Lugo analizando remanentes disponibles. Pero quen pode creer que non se fixo esta análisis para poñer en marcha, por exemplo, o Plan Reánima? É que non se entende. Como digo, non sei que pensaron que estivemos facendo. Existe outra máis, axilizar os trámites administrativos municipais e garantir o pago das facturas a proveedores. Volvo a repetir, desde esta mesma Concellería de Gobernanza, o primeiro que se fixo foi unha circular para intentar pagar todas as facturas que están pendentes. Fixéronse todo tipo de actuacións para levar a cabo. Polo tanto, xa está feito. Outra, implantación real e inmediata da tramitación telemática municipal. Mais do mismo. A implantación da sede electrónica do Concello de Lugo xa está en marcha con gran éxito, adiantándonos 6 meses precisamente para que os cidadáns non tuveran que desplazarse para solicitar o Plan Reánima. Pero podemos seguir así. Especial prioridade, pero esta xa é moito máis sorprendente. Especial prioridade a contratación de obras menores, como modo máis áxil e directo de inxetar liquidez no sector da construción. Aquí parece que se hace unha proposta de desviación de poder. Que pretende? Que se fraccionen os contratos? A ver, a proposta é claramente unha desviación de poder, pero é que a seguinte é unha ilegalidade. Darse continuidade á licitación de obra pública, establecendo ademais mecanismos de limitación de baixas nas ofertas. É que esta proposta é absolutamente ilegal, saltándose totalmente o principio básico de
eficiencia dos recursos públicos. É dicir, e seguimos aprazamento de pago de taxas e tributos, que xa o estamos facendo. Que pasa cas terrazas? Como ben reconoce a señora Olga Alzao, non se liquidou, próximamente será circular dicindo que non se liquida hasta final de ano. É dicir, que creen que estivemos facendo? A maioría das cousas xa están feitas ou un trámite de facerse. E as que se propón ex novo son ilegales ou sorprendentes. Polo tanto, isto é o que hai. Moitas grazas. Pois iniciamos a segunda quenda, primeiramente por o portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, alcaldesa. Que pensamos que estaban facendo? Pois pouco, ou polo menos non o necesario para mellorar a calidade de vida dos lucenses e, sobre todo, a economía do que nos ven para diante nesta cidade. Miren, fala de ilegalidades pola limitación de baixas. Eso estado facendo incluso algunha diputación do Partido Socialista, algún concello do Partido Socialista, e incluso se está tratando tamén algunha licitación en varias comunidades autónomas. Vostede letrada, recomendolle que lea algunha licitación máis. Dende o Partido Popular nos propoñemos que se pague en 15 días, non en 194, que é o período medio de pago pendente que ven no informe de morosidade desta semana ou deste pleno. Queremos un análise real, e pedimos un análise real porque vostede di que o coñece, pero a alcaldesa nunha xunta de voceiros dixo que non sabía exactamente cantos diñeiro disponible tiña. Temos 51 millóns de euros de remanente, pero non sabemos canto se pode gastar exactamente. Preguntámoslo, con estas palabras, nunha xunta de voceiros, a alcaldesa non supo responder. Entendíamos que vostede tampouco, salvo que lle oculte información. E dentro do Partido Popular queremos que se axude a construcción. Queremos que se axude aos hosteleiros, non só coa exención de pago neste ano, sino que non se lles cobre as terrazas dos 6 meses do próximo ano. Queremos, ademais, tamén que non se lles pase o recibo da basura aos negocios afectados no segundo trimestre, os negocios afectados polo coronavirus. Queremos que se bonifique o imposto do IBI e dos vehículos de tracción mecánica ás empresas e ás persoas afectadas polo coronavirus, que perderon os seus empregos ou que baixaron as súas facturacións. E o que lles pedimos, sobre todo, non rivalicen en vostedes pola foto. Estamos todos para arrimar o ombro, de verdad, que estamos para axudar, que somos ali. Moi ben, moitas grazas. Turno agora para a portavoz de Ciudadanos, a señora Lozao. Bueno, pois agradecemos e esperamos a convocatoria de esa mesa. En relación tamén á proposta do Partido Popular, vai nesa mesma dirección, ter en conta as aportacións dos grupos e ter un espazo no que tratalas. Na anterior moción que defendeu o meu compañeiro, defendimos a creación dunha única comisión para poder tratar todos estes asuntos relacionados coa crise do COVID, na que o Goberno pois puidera dar conta do feito nun exercicio de transparencia e tamén onde se poida contar con toda a información precisa para exercer a nosa labor de control e fiscalización que o Goberno local non debería nin rexeitar, pero así o está facendo. E como ben decía a señora Laramente, decirlle que sí que existen comisións, pero son comisións nas que non só se van a tratar temas do COVID, senón tamén que a vida local ten moito máis asuntos, outros moitos máis asuntos, e como vostede ben sabe, temos límites para poder levar a cabo a nosa labor. Por iso, Ciudadanos quería un único espazo para poder tratar os temas do COVID. Aquí é onde queremos tamén profundizar, para poder traballar de forma conxunta entre todos, para saber que se está facendo, para dar conta do feito, para seguir propoñendo e mellorando as propostas e para que vostedes poidan manter esa postura de diálogo e de transparencia da que parece que unha vez máis queren fuxir e non entendemos por qué. Queremos a mesa de ordenanza, seguiremos facendo propostas que a nosa labor e tender a man ao Goberno en aquilo que consideremos que é oportuno e necesario para a nosa cidade, pero é así, vostedes están coartando unha vez máis a labor da oposición e iso debería facerlles reflexionar se están facendo o correcto ou non, ou están facendo o que esperan os cidadáns que leven a cabo. Moi ben, moitas gracias. Pois turno agora para a portavoz do Goberno, para a señora Alvarellos. Señora Louzao, este goberno nunca pretende, ni nunca pretendió coartar a labor da oposición. Respecto á mesa de ordenanzas, como lle dixen, foi un compromiso que adquirín o ano pasado e vou non cumprir a proposta súa, fundamentalmente. Pero quero recordarlle que o ano pasado non houve mesa de negociación porque a proposta e a solicitude foi completamente extemporánea. E as propostas que vostedes fixeron apareceron a finais de setembro cando xa estaba aprobado, xa estaban aprobadas o proxecto das ordenanzas. Por iso non se pudo facer. Pero este ano, como lle dixen o ano pasado, vamos a facer esa mesa. Polo tanto, non hai entorpecemento ningún a oposición. Pero tamén non quero deixar pasar de contestarlle ao señor Amigire. Volvo a decir que o precio medio de pago está en 13,4 días, cando fai
pouco tempo estaba duplicando ou triplicando. O esforzo é total desde o primeiro momento. En este caso non só é cego, sino tamén non só é sordo, sino que tamén é cego, porque non quere ler. Depois hai outra cousa que me sorprende bastante nas proposicións, que, como digo, todas, prácticamente todas, están ou cumpridas ou un trámite de cumprimento, e hai un par delas sorprendentes por ilegais, como lle dixen. Pero sí que hai unha cousa que me sorprende. Frente á oposición do Partido de Ciudadanos, que si fala de familias, en ninguna destas 15 propostas que vostedes nos presentan, en ninguna se fala nunca de familias, nin de xóvenes, nin de maiores. Moi ben, acabou o seu tempo. Última quenda para os grupos propoñentes, primeiramente 30 segundos para o Partido Popular. Non debe saber ler moi ben. Aprobación dun plan de apoio a entidades sociais que traballan cos colectivos económicamente máis vulnerables e na loita contra a violencia machista, entre moitas outras. Aprenda a ler. Mire, poñémonos de nova a disposición ofrecendo todo o noso apoio e toda a nosa colaboración do equipo de goberno. De verdade, con total lealtade. Lealdade crítica, pero lealdade. Ao fin de cando, estamos aquí para traballar con vostedes, para axudarlles. O que pasa é que a súa falta de humildade que lles caracteriza non llo permite. Miren, da alcaldesa non esperábamos moito máis, pero o señor Arroxo, dende que pisou Moqueta, xa non é o mismo. Último turno agora para a portavoz de Ciudadanos. Bueno, reitero dito, o Goberno Municipal poderá contar co Grupo Municipal de Ciudadanos para aquelo que vaya en beneficio de todos, pero eso sí, por favor, exiximos ao Goberno Municipal que repense cales son os espazos nos que quere tratar estes temas, pero porque van en beneficio de todos, non só do Goberno Municipal, senón tamén de todos os veciños e veciñas de Lugo, porque creo que 25 persoas poderán facer moitas máis cousas que un equipo de goberno só de 13. Moi ben, moitas grazas. Mire, señora Mejide, creo que un pode facer a súa argumentación sin faltarlle o respeto a ninguén, nin sin ser faltón nin maleducado. Non se convirta vostede na Cayetana da Corporación Municipal, e aquí pretendemos sumar os 25. Hai instrumentos e fórmulas para sumar, e iso é o que pretendemos. Tampouco vale mentir, porque dar datos falsos é mentir. Falar de que temos un período de medio de pago de 100 e pico días é mentir, cando o último dato, como ben acaba de dicir a concelleira, por alusións da alcaldesa solicito. Non hai alusións posible, porque se vostede pode facer algunha comparativa, pois eu tamén. Só lle dixen que non fai falta argumentar faltando respeto. Polo tanto, decía que non se poden dar datos falsos. En esa xunta de portavoces na que vostede veu, é certo que dixemos que en ese momento a cifra concreta non a tiñamos, porque é unha cifra variable, porque vai variando en función dos distintos pasos que se van a dar, e así se lle trasladou tamén esa xunta de portavoces. O que pasa que, como tergiversamos ou só contamos parte do que se expón, evidentemente estamos faltando a verdade. Falábamos que daquelas remanentes, daqueles 52 millóns, 22 xa son de incorporación de remanentes de exercicios anteriores. 11, a día de hoxe, o que está realizado co pago de facturas, que é un dato que se vai cambiando afortunadamente no día a día, e reitero o agradecemento, como ben acaba de facer a concelleira de Economía, a todos os servicios implicados para que isto sexa unha realidade e que eses cartos, eses 11 millóns, cheguen de forma máis directa para solventar estas situacións, ou eses 6 millóns que aprobamos recentemente en esa modificación orzamentaria, en ese suplemento de crédito. Por lo tanto, os datos van variando e seguimos implementando medidas e seguimos implementando axudas de emerxencia social, de benestar social, de promocionar a economía a través de sacar pliegos para incentivar a construción, incentivar a cultura, incentivar o medio ambiente, incentivar o deporte, e no que estamos a traballar. E a quen lle sumamos a que sigan contribuindo e a sumar en positivo, porque iso é o que necesita a ciudadanía do noso concello. Pasamos entón a votar as dúas propostas. Non hai opción a alusión, señora Mejide. Pasamos a votar as propostas e votamos o punto número 10, secretario. Sí, punto 9, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a adopción de medidas sociais e económicas en relación coa crise do COVID-19. Votos a favor da proposta. 12. Votos en contra.
13, non hai lugar a abstencións, e pasamos ao punto 13º do orden do día. Punto 13º, proposición do Grupo Municipal Ciudadanos Lugo sobre a aplicación dun plan fiscal para mitigar os efectos sobre a economía local do COVID-19. Votos a favor da proposta. Unanimidade. Pois pasamos entón ao seguinte punto do orden do día, o punto 10º, secretario. Punto 10º, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ao potenciamento do rural. Os 3 minutos para o grupo propoñente. Para o señor López. Non se lle escoita un segundo, por favor. Ahora? Agora sí. E se pode, por favor, conectar novamente a imagen para que o poidamos ver a par que escoitamos. Pois facemos, non se preocupe. Agora. Ahora. Non, se lle acaba de volver a ir a Non vou imagen. escoitar. Si lle pode dar, por favor, a... Agora. Ahora sí. Agora sí. Ahora o vemos e escoitamos. Pois 3 minutos. Vale, pois moitas gracias. Bos días a todos. Eu quero empezar con reconhecimento aos nosos agricultores e ganadeiros da zona rural que durante esta pandemia traballaron arreo e foron capaces de poñer en tendas e supermercados produtos para a nosa alimentación, algo que creo que non lles foi reconhecido suficientemente. Moitas gracias a todos por un traballo ben feito. Dentro do Partido Popular temos que recoñecer que o rural de Lugo non foi alleo á pandemia do COVID-19, xa que afectou especialmente aos agricultores e gandeiros de carne, co peche de restauración e mercados xerou dificultade na comercialización destes produtos e unha baixada de precios cando os costes de produción non baixaron ou incluso subiron, que causaron pérdidas importantes no sector. Creemos que non é o momento de cruzarse os brazos, senón que o Goberno municipal ten a obriga e a responsabilidade de tomar as medidas aceitadas para minimizar os daños ocasionados polo COVID-19 na zona rural. Neste momento, hai unha tendencia que, por mor desta pandemia, as inmobiliarias reciben cada vez máis peticións de comprar viviendas abandonadas, en definitivo, que hoxe é unha realidade vivir na aldea, porque faise moito máis levadeiro este confinamento que son viviendas grandes, con espacios exteriores, etc. Pensamos que con medidas aceitadas que debe impulsar o goberno local poderíamos facilitar e potenciar o asentamento poboacional nas 54 parroquias do concello. Os acordos que propoñemos do Partido Popular son os seguintes: a modificación das ordenanzas para fixar población no rural, para mellora, rehabilitación e construcción de viviendas, bonificando o 50% da taxa de prestación de servicios urbanísticos e un imposto sobre construccións, instalacións e obra, juicio. Desbloquear no prazo de 3 meses as licencias pendentes na zona rural, reforzando o servicio con medios propios ou mediante contratación dos medios externos necesarios. Evidentemente, as dúas propostas que presentamos carecen de sentido se non se faen de xeito inmediato todos os trámites necesarios para a aprobación definitiva do 5% do plan xeral que está pendiente da súa aprobación. Como ven, todas estas suxestións que facemos están pensadas para reactivar o rural, fixar población e dar resposta ao movimento de deslocalización e de eso das cidades rural que están empezando a fraguarse lá. E en Lugo xa chegou. Estamos nunha crisis na que todo apunta que podemos ter novos confinamentos e por eso o Partido Popular ve unha oportunidade clara para poñer en valor a zona rural de Lugo. Non debemos perder esta oportunidade por inanición ou apatía. É responsabilidade do equipo de goberno aproveitar esta situación para favorecer o asentamiento poblacional nestas zonas. E aquí non queremos polemizar, pero naide ten nenhunha dúbida do abandono que nos últimos anos sufriu o rural. Moi ben, acabou o seu tempo. Moitas grazas. Turno agora para o portavoz de Ciudadanos, para o señor Vidal. Muchas gracias. Pues nosotros nos queremos sumar a las palabras de solidaridad del concelleiro del Grupo Popular. Entendemos que las parroquias de Lugo y el mundo rural en general
han estado trabajando duramente durante este tiempo, ha sido un pilar fundamental para el desarrollo social y económico durante la pandemia. Por ello entendemos que esta propuesta, a la que ya adelantamos vamos a apoyar, entendemos que es fundamental. Fundamental por las medidas concretas que pide, con las que estamos totalmente de acuerdo, y fundamental porque saca de nuevo a la palestra un tema que entendemos importante, capital, un tema que tiene que ver con lo que tanto se hable de la España vaciada. Un tema que, aunque se hable mucho, parece que no acaba de haber soluciones concretas, y entendemos que en Galicia y en Lugo es especialmente sangrante. Cabe recordar que en los últimos 10 años en la provincia de Lugo hemos perdido 35.000 habitantes, que el 30% de esos habitantes tienen más de 65 años. Y hace poco se organizaban unas jornadas en el Círculo en Lugo en el que se hablaba de este tema, de la pérdida de población y de la relación que tiene con el hecho de que la gente joven no pueda asentarse en el rural. Por eso entendemos que esta propuesta es fundamental. Entendemos que deben de ser propuestas transversales. La única manera de paliar esta huida del mundo rural es rescatar viejas reivindicaciones como el garantizar servicios básicos, y recordar que los servicios básicos hoy en día ya no solo son la luz y el saneamiento, pendientes en muchas parroquias, sino también el acceso a Internet. La posibilidad de trabajar desde casa y el teletrabajo ha sufrido se ha llevado adelante durante esta pandemia de una forma sorprendente. Muchos sectores que no creían que pudieran tener un servicio adecuado con el teletrabajo han visto que es posible, pero toda esta gente que está teletrabajando, si no tiene buenos servicios de comunicaciones y Internet, será imposible. Sabemos que no es una competencia del ayuntamiento, pero sin duda, al menos no una competencia directa, sí puede trabajar para que, por ejemplo, el Plan Galicia 5G desarrollado por Antega pues tenga consecuencias inmediatas, o al menos facilitar su implantación en la provincia de Lugo y en la ciudad de Lugo. Por ello entendemos que la implicación tiene que ser de una red de organismos público-privada, para lo que es imprescindible la implicación de diputaciones, ayuntamientos, gobiernos autonómicos, empresas, universidades. Creemos que es el camino y creemos que es urgente, si no el futuro que le espera al rural gallego y en concreto el rural de Lugo es muy negro. Nada más y muchas gracias. Moitas gracias. Pois, por parte do Goberno, o portavoz, o concelleiro Miguel Fernández. Sí, agora, 3 minutos. Sí. Moi ben, moitas gracias. Ben, a min non me sorprende que o Partido Popular, na súa proposición, na línea de oposición a que estamos acostumbrados, trate de trasladar unha imaxe absolutamente sesgada da realidade do rural. Pero, home, de aí a tergiversar a realidade desa maneira como se fai, pois hai un abismo. Como se pode dicir no punto 2 que o rural é o gran esquecido do equipo de goberno, cando son coñecedores e teñen constancia do intenso traballo e da cantidade de iniciativas que se están desenvolvendo incluso neste momento? Non lles falo do ano pasado que tamén, ou do mandato anterior, senón agora mesmo. Miren, 11 obras do Plan Único que inclúe a rehabilitación dunha escola rural, 2 abastecementos de auga e 8 aglomerados en Quente, en Pena da Mula, Mazoi, Piúgos, Tirimol, Santa Comba, Bocamao, San Salvador de Muxa, San Xán do Alto. Un suplente de crédito que permite o arranxo e actuación en vías de Calde, Esperante, Oberal, Bacurín, Barbaín, San Xoán do Campo e Conturiz, ademais de adquirir maquinaria para o parque móvil. Un contrato para o desbroce da totalidade das parroquias que incluye melloras como a poda de polas do arbolado hasta un galio de 5 metros ou a división en lotes que vai permitir acortar o tempo de execución e, por tanto, chegar antes a cada unha das parroquias. Un contrato de mantenimento de infraestructuras e edificios singulares, palos de escolas, de fontes de lavadoiros, que é a continuación do Plan Mellora. Un contrato de mantenimento de vías do rural a que dedicamos 135.000 euros e que nos vai a permitir o rebacheo e o mantemento da totalidade das vías de todas as parroquias, ampliando e completando o traballo que fai a nosa brigada. En fin, dicir que a brigada, así como os servicios eléctricos rural, están facendo un excelente traballo de forma ininterrumpida ao longo de todo o ano. Por certo, os servicios eléctricos do rural
garantizan a atención a calquer incidencia no prazo máximo de 24 horas. Decir tamén que en breve entra en vigor a Ordenanza da Madeira, impulsada por nós, e que vai permitir facer compatible a saca e corta de madeira con a necesaria conservación das vías municipais, ou falar da intensa actividade da Oficina do Rural, que atende diariamente a moitos asuntos, tanto directamente como telefónicamente, que foi creada a proposta do Grupo Socialista para precisamente o asesoramento e o apoio de calquer asunto relacionado co rural, incluídos proxectos de emprendemento. Recollida de lixo, proxectos de telefonía, etc., que non podo explicar máis por falta de tempo. E ainda así, señores do Partido Popular siguen dicindo, sin ruborizarse, que este grupo de goberno non... Moi ben, moitas gracias. Iniciamos a segunda quenda de intervencións. Minuto e medio para o portavoz do Partido Popular, o señor López. Don Miguel, eu me remito os datos, usted fai unha loa e un autobombo, eu dicino, no mandato pasado, ustedes, inversión real no rural, non chegaron en ningún caso ao 0,6%. Iso é a realidade. E eu vou facer unha serie de preguntas. Mire, non comprendemos como as licencias urbanas se contratan un técnico para destacar os expedientes, mentre as licencias de rural no ano 2019 solo resolveron unha licencia cada 4 días e medio. Isto, no meu pueblo, chamase ninguneo co rural. En 2019, en Lugo se tardou unha media de 532 días en resolver un expediente. En este período se contabilizaron 81 solicitudes resoltas cun volumen de negocio de 4,8. Sabe, desas 81, cantas habían presentado no ano 2019? Só 10. O resto viñan desde o ano 2013. Isto non é atención ao rural. É outra mostra máis de desprecio. Por certo, quero aproveitar este pleno para denunciar o oscurantismo que xa que pese a que preguntamos por escrito cuántos expedientes están guardados nos armarios á espera da súa resolución, como norma mostran a calada, pero non nos contestan, e cando nos contestan algún que lles preguntamos cuántas licencias pendientes de resolución hai nas parroquias do rural, pois nos contestan, leo textualmente, o término parroquia do rural non corresponde a un concepto urbanístico, por lo que non se pode realizar búsquedas na base de datos. Moi ben, moitas grazas. Segunda quenda para o portavoz de Ciudadanos, o señor Vidal. Sí, muchas gracias. Muy brevemente, simplemente por rescatar el debate a lo que yo entiendo debe ser. Consiste en una propuesta en la que se hacen 3 solicitudes concretas respecto a llevar a cabo de forma inmediata la aprobación definitiva del 5% del PEXON y la mejora, rehabilitación de construcción de viviendas a través de la modificación de ordenanzas con una bonificación del 50%. Y asimismo también que desbloquear en el plazo de 3 meses las licencias pendientes rural. Yo creo que se agradecería, nosotros al menos si vamos a apoyar esta propuesta es porque entendemos que más allá de que se haya hecho mucho o poco, el movimiento se demuestra andando y si lo que queremos es seguir avanzando y demostrar que estamos comprometidos con el rural, creo que hay que contestar a lo que pide la propuesta y decir si se va a hacer, si está hecho o qué es lo que se pretende hacer. Nada más y muchas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pois, última quenda para o portavoz do Goberno, para o portavoz Miguel Fernández. Sí, moitas gracias. Bueno, si queren concreción, vayamos ás propostas. En relación ao PEXON, recordarán que na comisión correspondiente no mes de febreiro xa anunciábamos a intención de levar o documento definitivo ao pleno de maio ou de xuño. Nin tan siquiera agardaron o prazo establecido. Pero xa lles anuncio, levarémolo próximamente, a pesar da situación no que estamos, de excepcionalidade, por tanto, non traten de marcarse ningún tanto. En relación a licencias, hombre, o Partido Popular debía aclararse, porque fai pouco nos criticaba porque licitásemos os arranxos das averías de augas porque desmantelábamos e agora nos están pedindo externalizar o seguimento da documentación. A ver en que quedamos. En todo caso, avanzouse moito na tramitación das licencias, tamén no rural, e máis que se vai a facer
que a implantación dun plan de choque que temos previsto que incluye reforzo de medios humanos e que nos vai permitir acortar de forma sustancial os tempos. E que dicir das ordenanzas? Mire, nos anos 16, 17 e 18 presentamos e aprobamos bonificacións do IBI e das tasas para instalacións do rural. Saben, señores do Partido Popular e señores dos Ciudadanos, que fixeron vostedes en cada un dos casos? Pois votaron que non, ou puxéronse a estas ordenanzas. Por tanto, con que cara presentan agora estas propostas? Mire, isto teñe un nombre, chámase oportunismo político, nós non entramos neste xogo, imos votar que non. En todo caso, na mesa das ordenanzas podemos presentar cantas propostas estimemos oportunas. Moi ben, moitas grazas. Último turno para o grupo propoñente, 30 segundos. Non se desconta, señor López. Señor Fernández, nos volve a mentir. Nas bonificacións, tanto do IBI como do ICIO, como da tasa do urbanismo, foron propostas do Partido Popular e votamos a favor delas. Ustedes siguen unha vez máis a ningunear o rural. Usted nos fala dun autobombo que vive no seu mundo de fantasía, pero cando traemos algo ao pleno, causas reales, como foi aproveitar os terrenos de titularidade municipal para hacer cesións de uso aos seus veciños, ustedes votaron que non. Ustedes siguen que erren ninguneando a zona rural. Solamente se acordan delas cando hai eleccións. Moi ben, moitas gracias. Pois, como ten manifestado o portavoz do Goberno, son propostas que ou xa se fixeron, ou se están a facer, ou están contempladas, ou algunhas se pode tratar na mesa de traballo de ordenanzas, como ben xa dixo tamén a portavoz de Economía, en breve se realizará para retomar e seguir avanzando en este eido. Por lo tanto, pois, máis aló de que xa se está facendo ou se fixo xa en moitos casos, porque aparte acaba de decir incluso o propio portavoz do Partido Popular que o Partido Popular xa había votado a favor desto, por lo tanto, e que xa se está implementando. Dito isto, vamos a proceder a votar a proposta. Votos a favor da iniciativa. 12. Votos en contra. 13. Seguinte punto de orden do día, secretario. Sí. Punto 11º, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ao reforzo dos servizos sociais municipais. Pois 3 minutos para o grupo propoñente. Hola, para a señora López. Buenos días. Os efectos da pandemia que vivimos non só son sanitarios. Todos sabemos que esta crisis xa está tendo unos efectos económicos demoledores e que se non se adoptan as medidas axeitadas serán dificilmente superables para moitos lucenses que aínda non se recuperaron da anterior crise. Nós creemos que neste caso podemos anticiparnos, xa que todos podemos intuir o que por desgracia vai pasar. Moitos lucenses en ERTE, moitos deles non por forza maior, senón por causas productivas que estenden os seus efectos máis aló do verán, pero que no último trimestre do ano cabe a posibilidade de que o emprego non recupere as taxas que todos desexamos, co que iso pode significar. Haberá tamén pequenas empresas que se vexan abocadas ao peche, autónomos que non sexan quen de facer fronte aos custos fixos da súa actividade e non poida seguir adiante. O verán será o último salvavidas para moitos autónomos ou pequenos comerciantes, e se non é como esperan, a volta do mesmo veránse abocados ao peche. No último trimestre do ano tamén é tempo de gastos importantes para as familias. O retorno ao colexio, que pode ser especialmente complicado para os máis desfavorecidos se se ponen en marcha as medidas de educación a distancia, precisamente pola súa precariedade de medios, a propia situación climatolóxica que fai que se incrementen os gastos enerxéticos, etc. Por lo tanto, é posible que nos atopemos con un último trimestre do ano con moita demanda nos servizos sociais do Concello. Por todas estas razóns, cremos que é necesario reforzar, na medida do posible, as partidas económicas destinadas a servizos sociais no Concello de Lugo. Outro aspecto que hai que mellorar son as relacións entre os traballadores e a responsable da área, xa que as avenencias que, según podemos saber, se registran no seo deste departamento, non axudan ni axudaron a optimizar os recursos disponibles. Esta situación que estamos vivindo tamén lle deu maior visibilidade a unha realidade coa que xa convivíamos, como é o importante número de persoas maiores que viven soas no noso municipio. Nestas circunstancias, consideramos que é necesario contar cun censo de maiores que vivan sós e que, por suposto, estean de acordo en figurar no devandito censo.
Deste xeito, teníamos un punto de partida importante para incrementar a cobertura de servicios, como a asistencia, en coordinación con outro ou para calquera outra medida que sirva para paliar a súa soidade e a súa vulnerabilidade. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular considera que de interés municipal que o Pleno da Corporación acorde primeiro, o incremento das partidas orzamentarias destinadas aos servicios sociais en xeral, en particular as axudas do alueiro, emerxencia social, etc. Segundo, o reforzo do persoal nos servicios sociais, así como a utilización íntegra das horas de SAF extraordinarias e ordinarias. E, por último, a elaboración dun censo de persoas maiores que... Moi ben, moitas grazas. Turno agora para a portavoz de Cidadáns, a señora Lozao. Bueno, pois contar con respostas e solucións concretas, eficaces, áxiles e cercanas por parte dos servicios sociais resulta fundamental e moito máis nestes momentos nos que adquiren aínda un papel moito máis importante. Por iso é imprescindible adaptar os servicios sociais a esta nova realidade ao que nos enfrontamos, dotándoos dos medios persoais e materiais necesarios. De todos é coñecido que xa era preciso reforzalos con anterioridade polo colapso e saturación que veñen soportando desde hai anos, porque a nivel local é un servicio prioritario polas tarefas que teñen encomendadas e que, dado o que estamos a vivir, pois, sin dúbida, vanse incrementar. Desde o noso grupo xa puxemos de manifesto a importancia de ter claro con que recursos económicos poderá contar esta administración, tendo en conta o superávit municipal e os remanentes, cumprindo coa normativa legal vixente para poder dotar de máis medios aquelas partidas orzamentarias que sexan prioritarias nos vindeiros meses. Por desgracia, serán moitas as novas situacións de vulnerabilidade que deberán contar coa axuda desta administración. E tamén serán moitos os cartos que non se gastarán ou non existir xa o seu obxectivo ou a súa finalidade. Toca gastar no verdadeiramente importante neste momento que de seguro todos coincidimos e de revisar exhaustivamente o orzamento vixente para reconducilo, se fora preciso, a outras partidas. Son moitos os colectivos que sufrirán as consecuencias desta crise e esta administración debe traballar con forma conxunta coas entidades do terceiro sector que teñen contacto acotío con estes casos para coñecer en profundidade a situación e poder ir tomando medidas que contribuían a mellorar na medida do posible a vida das familias ou persoas afectadas. Falamos de recursos económicos, pero tamén de axilidade. Acortar os prazos para a recepción de calquera axuda nestes momentos é moi importante. De nada sirve ser os primeiros en poñer en marcha medidas económicas e logo se tardan meses en que cheguen ás mans de quen verdadeiramente o necesita, polo que os reforzos en persoal tamén deben ser unha prioridade. Compartimos os puntos de acordo da proposta que presenta o Partido Popular porque son coincidentes coas que xa manifestamos o equipo de goberno en anteriores xuntanzas e da que en realidade pouco sabemos se houve algún avance e hoxe nos gustaría saber en que situación están e que medidas quere tomar o equipo de goberno nas vindeiros días, nas vindeiras semanas, para poder contar cun servicios sociais á altura das circunstancias que estamos a vivir. Moi ben, moitas grazas. Turno agora para a voceira do Goberno, para a concelleira de Benestar, Olga López. Bo día. Comezar lamentando os fallecementos por mor da COVID-19. Se unha traxedia nacional é moito máis para as familias que perderon aos seres queridos, sempre irreemplazables. Recoñecer públicamente aos traballadores da área de benestar social co seu traballo e disposición dan valor a un servicio. Os servicios esenciais non se converten esenciais en sí mesmos, senón pola labor comprometido e entregado dos seus traballadores. Desde o inicio da pandemia, a Consellería de Benestar entendeu que as necesidades sociais iban a ser imprevisibles e diferentes, co que levou a cabo unha reorganización e reforzo do servicio profundo. Habilitanse 5 líneas telefónicas con atención 12 horas, atendidas por educadoras sociais que fan un primeiro triaxe de emerxencia. Solucionan a demanda e derivan de modo urxente as traballadoras sociais nas UTS presenciais ou ben planifican a atención a corto ou medio plazo dependendo da necesidade. Temos rexistradas máis de 2.700 chamadas, asumindo que moitas delas foi imposible o rexistro pola presión asistencial. As demandas presenciais aténdense centralizadas en 3 centros sociais. Iso permite menos mobilidade de persoas e traballadores que favorecerían a contención da infección. Vostedes dedicaronse a criticar públicamente este modo de atención. Convídolle a que explique vostede como realizou a súa labor asistencial neste tempo de pandemia e se cree que a súa vida vale máis que a dos traballadores
dos servizos sociais do Concello ou das persoas que acuden a eles. Dotouse de 4 teléfonos corporativos aos animadores socioculturais a fin de que establecesen contacto cas persoas maiores de 65 anos que viven soas. Unhas 5.000. Sí, señora López. Temos un censo de persoas maiores que viven solas, pero xa o temos dende finales de ano. O que non entendo como o Partido Popular aínda non se enterou. A través destas chamadas ofreceuse apoio, información das diferentes prestacións a súa disposición, incluído o SAF extraordinario. Levase a cabo un convenio con Cruz Vermella, dotado con máis de 58.000 euros directos e 20.000 indirectos para habilitar novas liñas de asistencia social. A primeira referida a atención de persoas sin teito e moi vulnerables para proporcionarlles un lugar seguro de confinamento. O feito de habilitar o pabellón permitiunos liberar o fogar de transeúnde para dispensar cestas de alimentación. Asistencia directa a persoas que puidesen estar ailladas nos seus domicilios, con vehículos e voluntarios para a compra de alimentos e medicamentos para levar aos domicilios. Cruz Vermella aporta os seus profesionales para a detección de persoas vulnerables. Estableces un correo electrónico a fin de comunicación bidireccional para trasladar as demandas detectadas. Ferramenta fundamental foi o desenvolvemento do teletraballo, na que a área de benestar puido garantizar as tramitacións e prestacións. Ofertouse o SAF extraordinario a persoas maiores que viven soas, a todos os... Moi ben, finalizou o seu tempo, moitas gracias. Continúa na segunda quenda e iniciamos esa segunda quenda co grupo propoñente, coa portavoz do Partido Popular. Perdón. Bueno, como siempre, yo creo que vivo en un universo paralelo en estos plenos, porque aquí la culpa la tiene el Partido Popular, la tiene Cayetana, la tiene la Xunta, de todo tiene la culpa alguien que no tiene que ver con quien dirige en este momento el Concello de Lugo. Se nos lleva todo este pleno echando en cara que nos han hecho propuestas, que nos ha apoyado, que no hemos sabido estar ahí. En el tiempo de confinamiento se han hecho más de 50 propuestas del Partido Popular. En este mismo pleno se han hecho 4 proposiciones centradas en salir entre todos. Lo que se está intentando que se entienda es que es de suma importancia que desde este Concello se haga una detención proactiva de personas en situación de riesgo y exclusión social, que es lo que queremos transmitir con la propuesta que estamos trayendo aquí. No queremos hacer un discurso político de lo bien que se hacen las cosas o se dejan de hacer. Hablemos de lo que no han hecho. Por ejemplo, que hasta ahora no lo hemos escuchado. Asuman responsabilidades que deben de asumir. Nosotros los estamos asumiendo. Nada más. Moi ben, moitas grazas. Segundo turno para a portavoz de Ciudadanos, para a señora Lozao. Bueno, desde Ciudadanos nunca puxemos en cuestión nin en dúbida o traballo feito pola área de servicios sociais. De feito, sempre puxemos en valor o traballo que se está a levar desde os servizos sociais que en condicións, a veces, en situacións complicadas, sempre foron capaces de atender as situacións de urxencia, de necesidade que se podían dar. Eso sempre o dixemos antes e durante a crise do COVID, pero non podemos obviar que é preciso reforzar esos servizos, pero non agora, senón que xa era de antes e, polo tanto, sabemos que esas necesidades se van a incrementar nos vindeiras semanas, nos vindeiros meses, pola situación que estamos a vivir. Por eso pedimos que se estudie a posibilidade de reorganizar o orzamento municipal para ver que partidas son necesarias dotar de máis orzamento e tamén, se necesario, dotar de máis persoal a estes servicios, porque seguramente haberá moitas máis áreas cunha actividade moito menor e sí que outras ampliarán a súa actividade e as súas finalidades e, polo tanto, teñen que, desde esta administración e desde este goberno, teñenselle que dotar de medios, materiais e humanos para poder levar a cabo a súa labor. Estamos convencidos de que vai a ser un servizo fundamental. Por desgracia, vai a ter unha importancia nos vindeiros meses e, polo tanto, queremos que o goberno teña en consideración e poña todos os medios para este servizo. Moitas grazas. Pois, último turno para a portavoz do Goberno para a Consellería de Benestar. Como decía, o traballo de cara ao SAF extraordinario está feito. Unha condicionalidade imposta pola Xunta de Galicia é que debe de ser derivada dunha situación de COVID-19. A ustedes gustaríalles que a pandemia fora maior en Lugo? Eso axudaríalles a encher máis páxinas de periódico e a recaudar máis votos?
O Partido Popular está moi áxil neste momento para reclamar un reforzo dos servizos sociais. Desde que está feito, política de parásitos que esperan a que os demais traballemos e posteriormente traten de beneficiarse. Realizouse dende o Goberno Central un incremento dos recursos das comunidades autónomas de máis de 14.000 millóns de euros para a liquidez. Onde estivo o señor Feixóo en Lugo? Ainda non o vin. Di que agora vai a poñer a disposición 1 millón de euros para todos os concellos. Ustedes cuestionaron, non Ciudadanos, teño que decirlo e recoñecértelo públicamente, a presencia de traballadores en determinadas dependencias municipais, desde a ignorancia máis absoluta. O que vostedes non coñecen é a conciliación familiar e o teletraballo, polo feito de que algún traballador non este en presencia física non significa que non traballe. Ustedes conocen que estes traballadores non fixeron o seu traballo? Tamén me gustaría saber por que agora non defenden a protección á saúde dos nosos traballadores, que está manifesta nunha Constitución que vostedes defenden dun xeito demagóxico. Moitas gracias. Por última quenda para o grupo propoñente, 30 segundos. Señora Racamonde, por insultar no tiene más razón. No voy a entrar. Pasó de descalificarme a mí a nivel personal ya a descalificar a todo el grupo municipal llamándonos parásitos. Es su problema. Nosotros estamos aquí, desde luego, para intentar ayudar a nuestros vecinos a salir de la situación en la que nos encontramos de la mejor manera posible. Le tendemos la mano a usted y a toda la corporación y a todo el gobierno de este concello. Y esperemos que recapaciten y voten en conciencia y con responsabilidad. Nada más. Gracias. Moi ben, moitas gracias. A realidade é que esta situación difícil desde o punto de vista económico que estamos a vivir tamén vai incrementar máis demanda das prestacións sociales. Somos conscientes desde o primeiro momento e por eso se traballa para reaxustar o propio orzamento que saleu xa en distintos puntos dos distintos debates, pero é un instrumento que se está modificando no día a día. Eu, como responsable do mesmo, firmo modificacións casi lle poido decir que a diario, precisamente para reconstruir a situación e para aportar en esa línea coas distintas modificacións de crédito, igual que se foi incrementando tamén o persoal nos distintos servicios sociais, pero tamén no 010 para poder atender esta situación. No Plan Reanima tamén se reforzou para poder ser áxiles e de verdad que seguir escoitando nos debates que se vamos tarde co Plan Reanima, que se vamos tarde na execución dos pagos, vostedes que coñecen ademais o procedimento, os 25 concelleiros e concelleiras desta corporación coñecemos como son os procedementos, ou se nos presupón que conocemos os tempos dos mesmos, pois falar de que vamos tarde, gustaríame facerlles unha reflexión, que me digan un só concello de toda España que vai a pagar antes co de Lugo. Un só concello que puxeron a línea de axudas como que puxemos nos de 5 millóns de euros de fondos municipales e que vai a pagar antes que o Concello de Lugo. Invítolles a que me faigan esta aportación, deolles tempo para que miren, para que estudien, cando teñan oportunidade que me digan cal é o concello que vai a pagar antes. E non se trata, dito isto, non se trata de chegar antes, se trata de chegar, e se trata de estar aí, e se trata de colaborar e axudar desde a parte social e a parte económica, que donde agora focalizamos todos os esforzos da Corporación Municipal unha vez que solventamos e paliamos a contención da propagación vírica, da propagación do COVID-19, que foi o primeiro obxectivo desta corporación e que sigue sendo un obxectivo importante sin perderlo de vista, pero na fase de desconfinamento, donde estamos priorizando todas as accións do Goberno son na parte social e na parte da dinamización económica dende todos os eiros e de maneira transversal desde todo o equipo de Goberno. E dito isto, procedemos a votar a proposta do Partido Popular. Votos a favor da iniciativa. 12. Votos en contra. 13. Pasamos, entón, ao seguinte punto do orden do día, secretario. Sí. Punto 14, dación de conta do informe de morosidade correspondente ao primeiro trimestre de 2020. Punto 15, dación de conta dos decretos que obran no Servizo de Actas e Goberno dende o día 15 de abril de 2020 recollidos no Libro Único de Resolucións.
Punto 16º, dación de conta do decreto da Alcaldía número 2692-2020 do 19 de maio de 2020 de levantamiento de reparo dos servizos extraordinarios realizados polo personal do Concello de Lugo nos meses de setembro, outubro, novembro, decembro de 2019 e que superaban os límites fixados no regulamento interno de personal e no convenio colectivo único e servizos extraordinarios que non tiñan a preceptiva autorización. Rogos e preguntas. Rogo do Grupo Municipal do Partido Popular relativo á celebración dunha homenaxe ás víctimas e traballadores dos sectores esenciais. Non sei se quere facer uso da palabra. Sí. Sí. Agora que a Comunidade Autónoma de Galicia xa entrou na segunda fase, as debidas precaucións sanitarias, eu creo que é preciso que o Concello de Lugo fixar as bases para un dobre tributo. Por unha banda, homenaxe ás víctimas e, por outro, un reconocemento a todos eses traballadores esenciais que permitiron levar esta crise da mellor forma posible. A señora Aldesa xa anunciou do Goberno que se entregaría a medalla de ouro desta cidade, a medalla de Lugo desta cidade, aos traballadores esenciais. Cousa a nosotros nos parece ben, pero, según nos avanzou o outro día na Xunta de Portavoces, que van entregala a unha serie de colectivos. Pois eu creo que é moi importante non deixar a ningún colectivo fora desa entrega da medalla, polo tanto, é un vinte a través da Xunta de Portavoces ou de todos os grupos, pois poder consensuar todos eses grupos. Tamén é importante consensuar cando, como e que tipo de acto se vai a facer de homenaxe, como dixo tamén a Aldesa, que se iba a facer un acto de reconocemento. Pois eu creo que é importante ese poñer ando, como e que tipo de acto. Nosotros xa fixemos algunha proposta. Algunha, por certo, parece que algún grupo que está no goberno fixo algunha mofa dela. Nosotros non facemos mofa de ninguna proposta. Espero que dentro do goberno busquen ese consenso e non utilicen tamén estes actos para facer política ou para que nos teñamos que tirar os trastos entre os distintos grupos. Por lo tanto, pido consenso neste rogo. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Pois a verdade é que pensei que non iba a facer uso do turno da palabra no rogo. Primeiro, pois cuestións obvias, máxime escoitando o seu argumento, porque facer un rogo daquelo que xa se vai a facer, que xa se lle dé traslado, que xa se conoce, como ben acaba de decir, que se vai a facer un recoñecemento a todos os sectores traballadores co máximo distintivo que ten a cidade de Lugo, que é a entrega das súas medallas. Por certo, xa lle avanzo e xa lle anticipo que igual que en anos anteriores se fará o 30 de novembro, pero tamén xa lle dixen na propia xunta de portavoces e xa lle adiantei tamén que estamos traballando en preparar un homenaxe ás víctimas, en primeiro lugar, porque evidentemente isto sí que non ten retorno nin volta atrás, a marcha dun ser querido é algo irreparable e irremediable, por tanto, en primeiro término a todas as víctimas, pero tamén a todos os traballadores que estuveron aí para que estas víctimas foran as menos posibles e para que as persoas máis vulnerables non pasaran a ser víctimas e non pasaran a ter dificultades para poder sobrelevalo. Non só se anunciou xa por parte do Goberno que é a quen lle corresponde facer e realizar estas actuacións, porque a realidade é que se o facemos porque o facemos e se non o facemos porque non o facemos. O Concello lle toca gobernar, ao Goberno lle toca actuar e o que está a facer. Escoitar as propostas, sumalas, que é o que facemos, pero despois a execución correspondelle ao Goberno, que é a parte que eu creo que non acaban de comprender. En todo caso, nos abertos sempre ás propostas, nos abertos sempre a facer recoñecementos, sobre todo cando son tremendamente merecidos, como é o caso, e por eso, como digo, que maior distintivo que o que pode ter un concello que é a súa medalla de ouro, facerlle entrega deste distintivo e homenaxear a todas as persoas que non están, desgraciadamente, xa con nós. Esperemos que sexan poucas as que nos deixen por estes motivos. Non estamos exentos todavía de que se poida incrementar e, polo tanto, compre traballar para que isto non sexa así, non se incremente máis víctimas e podamos xa pasar páxina e focalizar non só nos esforzos de reactivar a economía da nosa cidade. Pasamos, entón, secretario, ao seguinte punto do orden do día. Non había nada máis. Temos dúas declaracións institucionales.
Sí, por unha banda, a adhesión da Corporación Municipal de Lugo manifesta en favor da cooperación o desenvolvemento promovido polo Fondo Galego. Este manifesto que está impulsado a nivel da Confederación de Fondos de Cooperación e Solidaridade, que agrupa distintos fondos, a 9 concretamente existentes a nivel estatal, e o que nos queremos sumar como corporación, a mellor forma de facelo é facendo esta declaración institucional. E unha declaración institucional sobre a epidemia do COVID-19 que foi aprobada por unanimidade na Xunta de Portavoces, na que se recolle tamén, entre outras cuestións, facerlle este merecido recoñecemento e homenaxe, por tanto, o rogo estaba xa implícito en esta declaración dese recoñecemento institucional tanto ás víctimas como aos traballadores do COVID. Xa finalizado o orden do día, a min gustaríame hoxe finalizar este pleno, primeiramente recordándonos novamente de todas e cada unha das víctimas e desexando que este número non se incremente, pero me gustaría tamén finalizar agradecendo o tono constructivo de Cidadáns. Creo que esta é a línea, creo que esta é a forma de traballar, sobre todo en estes momentos tan complicados e difíciles, e pedíndolle e invitando ao Partido Popular a que deixe a confrontación e se una tamén á forma constructiva de propoñer e de sumar ante unha situación complexa e inédita na que creo que estamos facendo uns esforzos tremendos, non só por parte do Goberno, sino por parte do funcionariado desta casa do Concello de Lugo, que está facendo uns traballos ingentes e quero aproveitar tamén para agradecerlle a todos e cada un deles ese esforzo individual e colectivo como cidade para salir desta situación. E non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión no día de hoxe. Moitas gracias e bo día a todos e todas. Bo día.